Bos días, compañeiros e compañeiras. Chámome Luís Rozas González. Son un alumno de primeiro de bacharelato do Instituto Illes Laxeiro e no outubro de hoxe veño a falar deste maravilloso libro titulado As rulas de Bakuni, escrito por Antón Ribeiro Coello. Trátase dun libro publicado no ano 2000 que consta dunhas 250 páxinas e está ambientado en tres épocas. Antes da Guerra Civil, durante a Guerra Civil e incluso chega a falar un pouco da dictadura. A historia comeza cunha carta que lle envía Camilo, o protagonista da historia, a súa muller Rosalía, que morreu fai 5 anos na aldea de Celas. Estas cartas iránse repetindo ao longo de toda a obra para situarnos no tempo, xa que nesta historia realízanse saltos hacia adiante e hacia atrás todo o rato que nos conectan con diferentes momentos da vida de Camilo, como por exemplo en revoltas previas á Segunda República, cando tivo que estar agochado na súa propia casa xa que era unha persoa anarquista por influencia do seu avó Estevo, que sempre foi unha figura moi importante para el. E incluso chegou a estar no cárcel. Estando Camilo neste lugar, recibe a pena de morte. E o propio director do cárcere promételle perdoarlle a vida se consigue realizar unha fazaña moi complicada en tan só 15 días. Se queredes saber de que se trata e o máis importante, se o conseguiu, xa sabedes, teredes que ler o libro. Pareceume moi bonito que introducise a esperanza nun libro de guerra. Ademais, se lle van dando moitos máis significados á historia a medida que avanza, o que fai entender que este non é un libro como outro calquera. Pareceume moi interesante xa que o autor combina a primeira persoa coa terceira persoa na narración sen afastarnos dela. Polo que recomendo moitísimo este libro, xa que pareceume moi fácil de ler, moi entretido e ademais non é moi longo. Eu recomendo para todas esas persoas as que lle gustan as novelas históricas, xa que fala de como se vivía nese momento no que a acción dunha persoa podía poñer en risco a súa propia vida. A pasar de todo isto, houbo persoas que loitaron polos seus ideales. Isto xunto que a obra está ambientada en Galicia lle dá un valor moito máis importante. E ata aquí o meu Booktuber. Espero que vos gustara.